A Comunidade de Madrid é a máis afectada polo coronavirus, con máis de 42.000 contaxiados e máis de 5.500 falecidos. Esta rexión converteuse no epicentro nacional desta pandemia, un lugar onde viven miles de galegos. No inicio desta crise sanitaria, moitos decidiron volver á súa terra. Sen embargo, outros, como Irene, decidiron quedarse na capital por responsabilidade. Estaba estudando este ano un máster en Madrid. Cando toda a crise explotou, quedeime aquí. Aquí seguimos na casa como todos. Agora eu teño clases online, por sorte nos podemos adaptar o máster a modalidade online e ademais somos poucos alumnos nas clases, entón é máis doado. O coronavirus chegou a Madrid con moita forza e expandiuse a un ritmo vertixinoso, algo que, como noutras comunidades, tivo repercusión no ritmo de vida dos cidadáns e espertou o compromiso de todos eles. A verdade é que a zona onde vivimos antes había moitísima xente, é unha zona super concurrida e agora non ves ninguén polas rúas. De cando en vez ves a alguén coas bolsas do súper ou alguén paseando un can, pero sempre dun en un e case nada. Ninguén podía imaginar antes deste confinamento que íamos a valorar os paseos coas nosas mascotas ou as terrazas para tomar o aire libre, porque sen dúbida con esta crise sanitaria están cambiando tamén as nosas prioridades. Nós sí que temos un can, entón somos tres e turnámonos os tres para pasear unha vez cada un, 5 minutiños polo menos, e por sorte tamén temos unha terraza, así que nese aspecto faísenos un pouco máis doado que a xente que en Madrid, sobre todo, viven en pisos enanos que non teñen acceso ás rúas. Ese algo están desexando todos os galegos que están fora da súa terra e que todo isto pase e que sufra menos xente posible e poder voltar cando se poda.